Boa xente, como estamos? Hoxe vou vos falar acerca dun tema que estou seguro de que vos vai interesar, que é a tecnoloxía das películas de ciencia ficción. Estou seguro de que coñecedes a Julio Verne, o escritor, moi coñecido polas súas novelas fantásticas, nas que aparecen distintos aparellos, como o submarino, o helicóptero, o globo ou incluso internet, moitísimos anos antes da súa creación. E é por iso polo que se di que a ciencia ficción non é máis que ciencia aínda non desarrollada. Así que nada, vamos alá. Quen non soñou nunca con ter unha espada ou unha pistola láser como as de Star Wars? Pois teño que dicirvos que tanto o exército estadounidense como o chino está xa desarrollando este tipo de armas. Como vemos neste vídeo, derribando un dron. Edith. Stand by for retinol and biometric scans. Creo que calquer aficionado de Iron Man desexaría ter as gafas de Tony Stark. Pero existen xa na actualidade? Existen moitos prototipos, basados sobre todo na tecnoloxía Bluetooth, como por exemplo as Google Glasses. Pero a falta de espazo para a batería ou microprocesadores obligan a sacrificar o diseño, como neste caso. Ainda así, xa podemos comprar incluso por Amazon distintas gafas deste estilo con tecnoloxía bastante avanzada. El coche fantástico. Continuamos con Kit, o coche fantástico. ¿Podemos comprar xa coches tan equipados e autónomos? Pois a resposta é sí e non. O referente ahora mismo en coches autónomos é sin duda Tesla, de Elon Musk. Unha aplicación espectacular que teñen estos coches é que os podemos chamar a través dunha aplicación do móvil para que veñan a recollernos solos. A limitación que teñen estes coches son as leis, xa que legalmente non se poden fabricar coches totalmente autónomos. Pero sí, poden ser autónomos se están vixiados polo conductor, como neste caso. Jarvis, estás aí? A sus órdenes, señor. Activa imagen vertical. Activada. Efectivamente, volvemos a Iron Man. Pero que non me digades, non sería increíble ter un asistente virtual como Jarvis? Estos últimos anos estiveron de moda os asistentes virtuais, e moitos coñeceredes estos que podemos ver aquí, aínda que a min non me dá moita tranquilidade saber que Google me está escuitando. É por iso polo que, se queredes ter un asistente, eu personalmente utilizaría Mega Voice Commander, que vos permite modificar os comandos a vosso gusto. Volvemos a Star Wars. Non sei se vos fixastes, pero as pantallas que estaban utilizando eran totalmente transparentes. Existen actualmente? Grazas ás increíbles propiedades da tecnoloxía OLED basada no carbono, algúns xigantes tecnolóxicos como LG ou Samsung conseguiron xa expoñer algunhas televisións cun 35% de transparencia. Non é increíble? Vale, entramos de cheo no traxe de Iron Man, que é un traxe que interesaría moitísimo a todos os gobernos militarmente. É posible facelo? Para a armadura necesitamos un material moi duro, como por exemplo o titanio, e por debaixo outro que ablande os golpes, recomendo por exemplo o Sorbozane. Para que vos fagades unha idea das propiedades do Sorbozane, se metésemos un ovo dentro del e o tirásemos dende un edificio, aguantaría a caída. O problema máis importante é voar. Existen xa algúns prototipos como este que funcionan con reactores. O límite que teñen é o tempo de voo, xa que canto máis combustible levan, máis pesan, e canto máis pesan, máis combustible necesitan. O problema, pois, é a fonte de enerxía. Na película, o señor Stark o que fai é crear unha especie de mini reactor. O problema é que esta tecnoloxía aínda non existe. Por increíble que pareza, hai agora mesmo un proxecto internacional que trata de crear un reactor de fusión de hidróxeno. O que fai é quenta moito hidróxeno ata que chega a un estado de plasma, igual que no Sol, e así libera moitísima máis enerxía da que se introduce. O hidróxeno estaría controlado por fortes campos magnéticos. O único problema é que din que isto vai a estar para 2025. Con sorte. Parece unha capa. Póntela, a ver como te queda. A invisibilidade. Un dos maiores desexos da humanidade. Imos ver como está a cousa neste campo. Os novos descubrimentos no campo da nanotecnoloxía permitíronos, por exemplo, reflectir a luz con uns novos materiais cunhas propiedades extraordinarias, chamados metamateriais.
Estos materiais consiguen que os fotóns non cheguen a contactar con eles, sendo así invisibles ao ollo humano. É moi difícil saber como está realmente a cousa no tema de visibilidade e no das armas láser, debido ao gran potencial militar que ten, o que fai que isto se volva algo confidencial. Atopámonos no medio dunha importantísima revolución tecnolóxica, que avanza moi rápido, de maneira que chega un momento no que xa nin sabemos que é o que se está creando. Gustaríame terminar o vídeo mostrándovos outras tecnoloxías que, aínda que non saíron en películas, parecen de ciencia ficción. Como é o caso da empresa de cohetes SpaceX, de Elon Musk, que conseguiu que unha parte dos seus cohetes volvesen e aterrizasen na Terra, para así poder ser reutilizados en outras viaxes. Outro exemplo é un medio de transporte que vai a revolucionar o mundo, o Hyperloop, que é unha cápsula que vai por un tubo a vacío con imáns, casi non tendo rozamento co aire, podendo alcanzar así velocidades que só alcanzan os avións. Bueno, moitas grazas pola vosa atención, e se queredes máis, a apuntarse a Neira Vilas.